Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saúdos desde os estudios centrais de Canarias Baixas en Ribadumia. Empezamos e estamos ante unha nova edición do programa Falemos neste primeiro martes que nos toca deste mes de febreiro. Estamos cheos de borrascas, pero hoxe non só imos falar deso, das problemas que teñen os concellos e que temos coas inundacións, sino que analizaremos a situación política do Concello de Porto do Son co portavoz do Bloque Nacionalista Galego, Balbino González. Estaremos falando de Fitur, falando de turismo, falando dos datos de Galicia, que estamos sobre os 9 millóns de visitantes no ano pasado 2025 e con unha rentabilidade, digamos que do sector turístico de un 7%. Estos datos, máis todos os, digamos que, principales proxectos que se presentaron en Fitur, co clúster de turismo de Galicia, con Cesario Pardal. Este é o sector privado e toda a economía que se move en Galicia en torno ao turismo. E abrimos este turno de análisis e de intervencións falando e para falar de Caldas de Reis. Non só polas inundacións, sino por facer balance de un ano máis un mes que leva este alcalde no cargo que se chama e que lle damos a benvida. Jacobo Pérez, moi boa noite, benvido, como estamos? Boas noites. Antes de falar do ano e un mes que leva vostede como alcalde, como están os datos das incidencias e as previsións, porque estes días hai preocupacións nos veciños polas, bueno, Caldas ten un risco de inundacións, aínda que se están tratando de evitar, pero que datos ten? Sí, de feito, bueno, o luns pasado pois hubo problema do luns po martes, a madrugada do luns, hubo problema de que dende novembro do 2006 non botaba o río fora, pois este foi a primeira vez nestes 20 anos que volveu a botar, non? O río, falo no casco urbano, lógicamente, cada vez que hai unha crecida sabemos que pois nas zonas que son máis anegables, normalmente rústicas, tanto antes do propio casco urbano como despois, hasta Xallar e Godos, pois sempre se inunda, pero bueno, no que é a Tafona, por decirlo de alguma maneira, se inundou. E agora mesmo pois estamos ca vista posta no ceo, lógicamente cara aos concellos limítrofes, ademais, Cuntis, Estrada, Forcarei, que non é tan limítrofe, pero que nos afecta, porque lógicamente todo o que aí cae acaba chegando a Caldas, previo a un encoro, pero tal e como están as cotas nestes momentos, bueno, hai o risco de que o próximo venres poida haber algunha que outra complicación outra vez. É certo que con esta tregua que aparentemente entre onte e hoxe, que parece que iba a haber moita máis auga da que realmente hubo, pois, bueno, está evacuando bastante, pero sempre estamos con esa vista posta no venres. 24 horas, claro. 24 horas entre alivio do embalse e protección civil a datos para tomar medidas, non? Sí, policía local, o servicio de retén, con todo o mundo. Sí, porque é aquilo que o tempo non escollo... E o bonito que é o río todo o ano e os problemas que dá de vez en cando. O bonito que é o río todo o ano, de feito, evidentemente, olvidando os estragos que fai, o río non tan elevado como outro día, pero sí como se ve posiblemente hoxe, vese un río, non? Non se ve como pleno verán, que o mellor casi ves un regato máis que un río, non? Pero sí, lógicamente, en algún momento, pois dá un desgusto. O Umia, que desemboca en Cambaos, bueno, trae agua, estos días trae agua. Bueno, e deixando estas cousas, deixando e esperando que, lógicamente, pois, bueno, todo vaya vindo, aínda que non sei que pasa este ano, que bueno, ou neste mes, nestas datas, que se están concentrando todas as borrascas que veñen do Caribe, que non sei que pasa aí co corredor, non sei quen é o que manexa eso, non? Pero habría que movelos un pouquinho, non? Esperemos que non pode manexar ninguén, non sei que temos un problema. Un ano e un mes. Sí, señor. E isto cambioulle moito a vida, pero a mí me gustaría que nos deixara polo menos tres dos proxectos, das preocupacións, dos obxectivos que ten vostede na cabeza, que xa tiña antes e que ten agora, pero que todavía non acaban de acabar. Sí. Non só por voluntad, sino porque dependen de outras cousas. Sí, a ver, Caldas, como calquer outro concello que quere avanzar, depende de outros organismos, de outros factores, non?
Nós dixémoslo claro desde o principio. O primeiro eran os polígonos industriais, porque eso ao final acarrea unha estabilización de postos de traballo, ese incremento de veciñanza na vila que todos queremos, esa progresión para todos nós e para todos os nosos familiares, que se vende vello, pero bueno, temos que seguir con claro. O de vende vello é algo que despois poderemos falar seguramente, é algo que está aí evidentemente, pero bueno, que estamos acometendo e dentro deses tres proxectos, como ti comentabas, é o principal, non? A estabilización de postos de traballo e a creación de novos postos de traballo, mellor emprego todavía tamén. Ese sería o fundamental. Seguir atendendo as necesidades da veciñanza, os máis necesitados, por decirlo de alguma maneira, todos os servicios sociais deste concello, que tamén se vende vello, sempre foi un referente. Este concello foi un referente sempre en servicios sociais. Aí está o Fogar do Maior, aí están todos os departamentos e todos os traballos que facemos dende servicios sociais co decorador familiar, coa escola de reforzo, co propio SAF e con todo o esforzo que facemos para poder mantelo, non? Digamos que o invitado sorpresa, estrela e non ben recibido, pois foi evidentemente o estudio variante, ainda non está definitivamente resolto, seguimos peleando día a día para que isto se pare, se nos anuncie, porque corresponde que se vai a facer o que nos pedimos, que é desbotar este estudio da variante oeste de Caldas e o acceso ao Porto Vila García, da variante este, perdón, e o acceso ao Porto Vila García, e que se fagan de maneira independente, co cual dará un resultado completamente distinto que vai beneficiar a veciñanza de Caldas. Eso foi o acordo plenario, non? Ese foi o acordo plenario, ademais, sí. Con unanimidade por as tres forzas políticas. O acordo plenario ca unanimidade das tres forzas políticas, ca presencia, ademais, das plataformas e da veciñanza, que ao final é o importante, porque ao final nós, como políticos, estamos aí por e para os veciños. Claro. Aínda que isto era, lóxicamente, un dos temas que tiña que salir hoxe, minuto de resultado agora mesmo espera algunha data, espera dentro dun mes, de dous, ter resposta para os veciños? Non podo poñer datas porque non dependen de min. Entonces, isto é, moitas veces tamén nos preguntan, non? Pero cando? Nós como políticos, ás veces cometemos o erro de dicir unha data e despois, falábamos antes, a hemeroteca non é unha boa compañeira de viaxe. Eu agardo que canto antes ter esas noticias de Madrid, ter esas noticias do Estado, do Ministerio, que nos comuniquen que isto se para. Aparentemente, de feito, na última reunión que tuvemos que as plataformas, na que estábamos todas as forzas políticas, todos estábamos de acordo e todos tiñamos información de que parecía que sí, que se paraba, pero bueno, eu por escrito non teño, por tanto, pola responsabilidade que me compete polo posto que teño, pois non podo anunciar nada que non podo anunciar. O obxectivo, que se pare e que se empece unha nova. Que se pare e que se empece unha nova. Ok. Eso será a noticia máis... Unha das boas para este ano, se cando a teña, unha das boas. Entendemos que ten que ser así, evidentemente. Se non todo demais pode quedar oscurecido por culpa de que isto non salga. E agora, estas eran tres das que vostede quere e non pode ou non pudo. E das outras que pudo, de cales está máis contento? Dígame dúas ou tres. Pois eu creo que neste ano é un mes. A principal é a volta ou a retomar o que habíamos falado deses pequenos detalles, non? É dicir, podemos ter como concello, que temos que telo e temos que ter proxectos moi ambiciosos e así os temos, pero non debemos olvidar, e creo que nos neste ano é un mes, demos unha volta a volver a atender as pequenas demandas da veciñanza. Querémolo facer, querémolo seguir facendo, pero sí que se está empezando a notar, sí que nos está chegando ese feedback coa xente e creemos que estamos dando indo na dirección correcta. Dígame outra. Venlle a cabeza? Podría dicirche moitas, pero que ven sendo todo relacionado comigo, é dicir, estar a disposición ao servicio da veciñanza. Centro do Fogar pode ser unha delas? Centro do Fogar era algo que tamén
se viña demandando moito. O Centro de Fogar o Maior é unha... Pasamos dun local de 100 metros a un de 900, pasamos dun local donde había 3 actividades fai 20 anos a un donde agora hai casi 21. E, lóxicamente, son esas cousas que veñen de atrás. Lóxicamente, nunha herencia hai un traballo grandísimo feito, por senón, evidentemente, non estarían compañeros durante 45 anos no goberno, pero, lóxicamente, si hai que empezar a dar eses toquiños de mellora que fan falta despois de tanto tempo. E outro podría ser, apunto, e xa aproveitamos para poñer minuto de resultado das xestións, o novo centro de saúde. O novo centro de saúde, eu aí, como todos sabedes, empecé o 30 de decembro, o día 4 de marzo, se non me lembro mal, estábase firmando ese acordo. É un acordo que tiñase que haber firmado xa antes, co anterior alcalde, non quixeron que así fora, lóxicamente tocoume firmalo a min. Temos que seguir traballando porque, igual que calquer persoa, quero explicalo porque hai moito ruido de fondo con todo isto, igual que calquer parcela, igual que calquer finca, as do Concello tamén teñen problemas catastrais e temos que resolver eses problemas catastrais para poder poñer a disposición da Consellería esa parcela que xa está acordada, que xa está firmada e que xa se sabe onde vai ser o centro de saúde, non? Pero o catastro é lento, non? Catastro lento, registro máis lento todavía, e arreglar algo que non está moi claro dende o 1970, pois é complexo. Pero o catastro é lento incluso tamén para as administracións? Sí, as administracións son lentas de por sí, é dicir, non digo, inclúonos a nós mesmos, pero as administracións son lentas de por sí. Vou che poñer un exemplo moi fácil. Vamos poñer unha marquesina, porque, cando se fixo a reforma da plaza de José VI, trasladouse a parada de autobuses a Juan Fuentes, un pouquinho máis adiante, pois eso foi no 23. Chegaron os permisos definitivos para poder poñer a marquesina fai 2 meses. A administración é lenta, incluso que a propia administración. Bueno, faleme un pouquinho desa rolda de visitas ás parroquias, a escoitar os veciños, para pequenas, pero cousas importantes, porque o veciño ten o do lado, ten o que está diante da porta, ten o camiño que lle feito, a pista, o acceso, o problema da auga. Eu son dunha aldea, vivo nunha aldea, e, como tal, conozo parte das deficiencias que pode haber no rural de Caldas, non? Unha aldea que a día de hoxe non ten saneamento tampouco, unha aldea que, cando non se limpia, sufro, como a todos, cando pasas os coches, cando te cruzas con outro, hai que medirse moi ben para non tocar a maleza que invaden o arcén, non? Continuando con que falábamos antes de que nós entendemos a política, ou eu entendo a política como unha aposta ao servicio da veciñanza, eu podo ver eso na miña aldea, na miña vivenda ou na miña vida, pero necesito e quero, penso que ademais é a miña obriga, escoitar a toda a veciñanza, non? Hai moita xente, lóxicamente, que traballa polas mañás, moita xente maior, que o mellor non se pode desplazar ao Concello polas mañás. Nós somos un Concello de portas abertas desde fai 45 anos, donde atendemos a todo o mundo, ninguén ten que pedir cita para falar co alcalde, vou chamar antes porque pode ser que non se este, pero ninguén ten que ter unha cita específica para falar comigo, tanto na rúa como no propio Concello, pero si detectamos que hai algunha xente pois que ao mellor, por distintos motivos, inda aquela cousa de ir ao Concello, pois é reacia, non? Pois quixemos facelo ao revés, quixemos ir nós onde a xente, fixo esta primeira rolda que a min realmente me satisfaceu, porque foron unhas reunións moi proactivas. É certo que, ademais, ben analizado, daste conta onde se traballou máis ou onde faltan algunhas cousas máis por facer, non? Porque, aínda que eran reunións de tú a tú para poder estar co alcalde e vir a expoñer, igual que no Concello,
as cousas que cada un quere. Houve nalgúnas parroquias onde sí que quixeron vir de veciños en veciños, de aldea en aldea, ou toda a parroquia como tal, non? Ou representantes, os que estaban da parroquia, sí, que fora toda conxunta. Nos escoitamos de todas as maneiras, porque ao final o que queríamos era escoitar a xente. E a partir de aí, pois, volvemos un pouco ao mismo, non? Reafirmámonos en que ese traballo que estamos facendo, que ainda falta moito, por suposto, pero que ese traballo que estamos facendo é o que a xente nos demanda, é o que a xente quería, e despois, pois, lóxicamente, as demandas máis evidentes e máis de sempre, como os saneamentos de inversións grandes no rural, que terán que seguir chegando pouco a pouco. Claro. Quero destacar, é moi importante destacar, que as inversións de calquer concello de menos de 20.000 habitantes, o punto fuerte das inversións veñen do plan máis provincia, o plan da Diputación de Pontevedra. En este caso de Pontevedra. Exactamente. Toda esa inversión nos estamos destinando ao rural e a saneamentos no rural, dende o 2021 prácticamente. Entón, eso fainos estar avanzando, pero, lóxicamente, cando non chegas a un sitio, o máis importante para esa aldea é o seu. Sí, eso está claro. Temos que escoitalo, temos que explicar tamén, porque moitas veces... As parroquias son importantísimas, e os lugares. Caldas, capital de comarca, 10.000 habitantes, pero o 70% están nasas parroquias. O resto, máis ou menos. Sí, máis ou menos. E o resto dos concellos estamos un pouco o mismo, quero decir que hai moitísimo rural, moitísima parroquia, moito lugar, moita dispersión poblacional e as atencións son complicadas. É que, bueno, ti falabas dun 70%, iba a dicir o máis, porque ao final os que viven no casco urbano tamén teñen rural, teñen familia no rural, os pais, os avós, os tíos. Entón, bueno, lóxicamente é un concello rural e temos que traballar no rural para que teña a mesma calidad de vida ou intentar ter a mesma calidad de vida, evidentemente, que a xente que vive no casco urbano. Claro. Bueno, ímonos a esa preocupación que vostede decía que, e ademais que ven de vello, que é o chan industrial para Caldas, non? E hai tres opcións, unha é o que se está desenvolvendo daquel xeito, así un pouco daquela maneira que son as veigas de almorzar, sí, vale, na carretera de Pontevedra, da carretera Caldas-Vila García. Outro é o de B1000 como proxecto a corto ou medio plazo, e sería o Pousadoiro, que tamén están aí dentro da ampliación, sí, que participarían co Concello de Vilagarcía. Poña a minuto a resultado, como van as xestións e por onde van? Pois, empezando de mal a ben, por decirlo de alguma maneira, o polígono de Veigas de Almorzar temos o problema enquistado en que Fomento non autoriza a facer o PEIZ, non nos autoriza o PEIZ, cual temos un problema que temos que seguir loitando e traballando. O convenio que se firmara, bueno, o acordo que se firmara xunto con Vilagarcía e con Zona Franca para tratar de desenvolver o polígono do Pousadoiro, en principio a Xunta había comentado despois, ou había asumido despois, que o iban a facer. Estamos esperando a ver como resolve. Para nós, nese caso, é un terreno pequeno, pero está pegado a nós, co cual todo o que veña valdríanos perfectamente. E o polígono de Paradela Carracedo, pois estamos pendientes de que cheguen o borrador definitivo para poder pasar os servicios técnicos municipais, o borrador definitivo de Zona Franca. Xa estuvemos avanzando, xa tuvemos borradores iniciais, bueno, estamos matizando porque, lóxicamente, hai cosas... Pero neste confía a corto plazo, non? Eu confío que este trimestre teña que estar xa para levar a pleno e eu espero que todo o mundo teña a responsabilidade de votar a favor. Bueno, importante. Antes falábamos da lentitude das administracións. Como está a organización do personal municipal? As chamadas como RTPs, en que fase están, que quere facer e cal é o proxecto? Vamos a ver, o Concello de Caldas aprobou unha RPT no 2019, de feito debeu de ser no primeiro ou no segundo pleno que eu participei como concelleiro. Aí aprobouse unha RPT bueno, que como tal, como todas as RPTs, debe ser un documento vivo, que se debe ir adaptando ás necesidades de cada momento. Eu e moitos técnicos e moitos funcionarios e moitos compañeiros detectaron algunhas eivas, principalmente a falta de persoal. Nós temos falta de persoal en todos os servicios. É certo
que tamén debido ás tasas de reposición e a legislación vixente, a RPT hubo que encuadrala tamén un pouco como foi, pero si estamos estudiando departamento por departamento como melloralo, porque hai algúns departamentos nos que consideramos que con algúns pequenos reaxustes podemos quedar moitísimo mellor servidos, incluso forraríamos moito gasto corrente. Hai outros que levaría máis tempo, son cambios un pouco máis estruturais, pero a min dá a sensación de que estamos traballando en algo dunha maneira moi consciente e moi rigurosa para que, independentemente de quen sexa o alcalde do Concello de Caldas de Reis no 2027, reciba unha organización, un organigrama ben planificado, moito mellor organizado do que recibimos nós no 2023. Canto é o personal? Poñalle unha cifra ao personal municipal. Aproximadamente unhas 50 personas, máis de, 60 personas, e despois, tamén o que se incorpora de os plans tamén da Diputación, se incorpora o obradoiro cando se incorpora, ademais. Bueno, a Carballeira e o Xardín Botánico, que é un dos proxectos importantes e que ademais contaba con unha subvención de 1.400.000, 1.452.000 euros dos fondos europeos, dos Next Generation. Como está ese proxecto? Pois está en marcha, hai distintos, dentro do proxecto hai distintos proxectos, hai un proxecto que é máis de obra que está en marcha, xa se pódese ver, apréciase a simple vista, ademais, que a posta a punto de todas os parterres do Parque Xardín, plantación de árboles na Carballeira, e depois está o proxecto turístico. Son distintos, como digo, distintos proxectos que van saindo pouco a pouco e que teñen que estar rematados, pois... Pero ese é un emblema comarcal, non? Un atractivo, un emblema. Como tal, temos que cuidarlo. É un ben de interés cultural que, eu sempre digo mismo, dentro de ser un ben de interés cultural, é un ben de interés cultural que desfrutamos día a día todos os veciños de Caldas e todas as veciñas de Caldas, porque non é un castelo Sotomayor que, con todos os respetos, é o que é, pero por ali pasan 1000 rapaces todos os días, e a partir de aí todas as persoas que tamén van a pasear, que tamén temos un parque, un paraxe natural, un patrimonio importantísimo, espectacular, do que podemos disfrutar todos os días. E que se vai a mellorar. Se vai a mellorar non só o contorno e a vista e o disfrute, sino que tamén o saneamento dos árboles, non? Tamén o saneamento dos árboles, tamén o saneamento deses parterres, como digo, que xa tiñan bastantes plantas invasoras e demais. E un tema que vai aparellado a isto, e se relaciona co que falábamos antes, para que non volva a ser preciso unha inversión tan grande pois nun futuro, estamos xa estudiando, estamos xa preparando un pliego de condicións de contratación para ese mantemento, volvemos aos mantementos, para ese mantemento ano a ano, día a día, que faga que estas obras que se están facendo agora pois collan o seu máximo esplendor, según os redactores do proxecto, dentro de 10 anos. Ímonos ao turismo. Hoxe nos tocaba, o presidente do Clúster de Turismo de Galicia, o señor Pardal. Fitur foi hai un par de semanas. O Concello de Caldas, en este caso, non estuvo en Fitur, pero, polo menos con presentación de produto, pero sí ten moitísima importancia, e me gustaría que fixera balance do ano 25, que se acaba de terminar, dende o punto de vista de camiño, que é final de etapa do camiño portugués, a importancia que ten eso, tanto para o comercio, como para a hostelería, como para os particulares que teñen as súas vivendas de uso turístico. Vamos a ver, como en todos os aspectos, non? É dicir, vamos a tirar de ser galegos, como en todos os aspectos ten a súa parte boa e a súa parte mala, non? Ademais, para todos eles. O comercio, lóxicamente, queixase porque debido a elevada existencia de camas de pisos turísticos hai menos xente residente en Caldas, co cual o comercio do día a día non vive igual que podería vivir se esas camas, esas vivendas estuveran cheas con familias que viviran e fixeran vida en Caldas. Eso vai por diante. A hostelería, lóxicamente, está moi contenta porque prácticamente dende marzo xa hai unhas ocupacións de máis dun 50%, en abril xa se disparan a un 80-85%, e, depois xa hasta agora mesmo, case hasta novembro, están nunhas porcentaxes moi altas, non? E despois, o que son os pisos, volvemos ao que falábamos dos comerciantes, ten a súa parte boa, porque
Caldas non entraron fondos buitres, son os propios veciños que tiñan esas propiedades que ao mellor estaban pechadas ou estaban alquiladas nun prezo que, lóxicamente, agora pois están entrando máis cartos. Se fóramos países independentes, estaría entrando un montón de divisa de fora que queda aquí na vila, pero temos a preocupación de que, lóxicamente, calquera que queira vir traballar a Caldas ou calquera que queira vir vivir a Caldas ten uns precios casi de gran cidade, non? En alquileres ou en vivendas, cando se atopa, porque se entras nas plataformas de alugueres ou de venda de vivendas, igual atopas un piso en aluguer e outro en venda. Pero estamos falando de moitos miles de peregrinos que pasan por aí. Que datos ten da Oficina de Turismo? A Oficina de Turismo, bueno, entraron unhas 18.000 persoas, peregrinos principalmente, para recabar información de todo o Concello, da comarca tamén. Pero, bueno, máis alá deso, os datos do propio camiño, estamos falando de en torno a 150.000 persoas que fixeron a Compostelana, co cual pasan bastante máis. Eso é eu creo que é unha ferramenta que aínda non está explotada ao 100%, é dicir, toda esa xente que pasa por Caldas, ao final son a nosa plataforma de publicidade máis grande que podemos ter. Ao final, todas esas 200.000 persoas sacarán millóns de fotos, sacarán, pois, todo eso temos que poñer en valor, temos que facer que esa xente queira volver xa sin facer o camiño, en vez de parar un día, que paren dous. Bueno, estamos traballando pouco a pouco con eses roteiros, por exemplo, esas sendas tamén peatonais, para que, sobre todo, nas épocas onde o peregrinaxe ainda non está ao 100%, tamén se poida vir a descubrir Caldas. Caldas é moito máis que o camiño, lóxicamente, claro, pero o camiño pode nos axudar a vender todas esas outras cousas. E tende en conta que o ano pasado foi ano de récord en todo o turismo de Galicia e, lóxicamente, nos camiños e no camiño portugués, que é o que pasa por Caldas como final e inicio de etapa, claro. Hai que ter en conta que o ano que ven é ano santo. Sí. Entonces, este ano, e yo plantexaba o señor Pardal, este ano e o que ven son 2 anos de expectación máxima, porque o ano próximo é como se foran os mundiales, co ano santo, e este ano se pretende, ou se entende e se prevé que sexa moito mellor que o ano pasado todavía. Sí, utilizando a expresión que ti acabas de utilizar, os mundiais pasados e os anteriores iban ser o nova más, pero, sin embargo, o camiño seguiu crecendo. Evidentemente, o ano que ven, se este ano vai ser máis que o ano pasado, o ano que ven vai ser moito máis que este ano e que o ano pasado, porque é Camiño de Santiago. Pero é que eu creo que ainda non se chegou ao tope. Isto, xa digo, iba a separar, despois do ano santo último que hubo, iba a baixar. Isto sigue medrando, bueno, é a ventaxa que temos tamén de vivir onde vivimos, e de poder disfrutar dos entornos que temos. É un dos mellores produtos que temos a nivel turístico. Logo temos a gastronomía, temos todo. Bueno, e temos que ir acabando, señor Pérez. Que lle gustaría decir neste remate desta paso por esta edición de Falemos? Pois un pouco o que ti me dicías antes, non? Que había cousas das que eu falo sempre que xa veñen de atrás, efectivamente, hai cousas que veñen de atrás. Nestas reunións tamén moita xente me dicía e me falaba, non? É que isto a min xa se me dixo, xa se nos prometeu, xa se nos iba a facer. Atenderemos pouco a pouco todas esas demandas tamén, estudiaremos por que non se atenderon no seu día, porque ao mellor hai cuestións que fan que sean inviables, máis alá de que se comentaran que sí ou que non, pero, lóxicamente, eu unha petición que lle fixen a todos os veciños e que é o que teño que facer, é que, lóxicamente, se centren no que estamos traballando, porque, ao final, non podemos ir para atrás senón mirar cara ao futuro, sempre. Don Jacobo Pérez, alcalde de Caldas da Raíz, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos, e agradecemos moito que haya estado connosco, e decimos moitas gracias e moi boa noite. O prazer é meu. Este é a súa casa hasta a semana, hasta a próxima ocasión. Nos vamos á publicidade e da man dos patrocinadores volvemos desto dun instantiño e recibimos a Cesario Pardal, presidente do Clúster de Turismo de Galicia. Moito que analizar con el, porque en España millóns de visitantes o ano pasado, pero a Galicia veu aproximadamente o 10%, os 9 millóns de turistas. Non o perdan, ten moito que contar hasta ahora mismo.